Como valora a alcaldesa o grave retroceso democrático que está a padecer o Concello da Coruña? O Concello da Coruña goza dunha saúde democrática excelente e exemplar. Non opina así todo o mundo. Recentemente nos chegaron reiteradas protestas de usuarios e usuarias de redes sociais que se queixan de que o Concello lles bloqueou as súas contas nas canles oficiais do Concello. Entendo que as críticas non son sempre complacentes, pero tamén entendo que ninguén de nós veu aquí a que lle tiraran flores, aínda que, bueno, falando de tirar flores, teño que lembrarme de que aquí, neste salón de plenos, ao alcalde Xulio Ferreiro lle tiraron flores para a súa tumba, pero en ningún caso Xulio Ferreiro bloqueou o acceso da cidadanía ao pleno. Entendemos que o goberno de Inés Rei confunde o que é o público co que é o privado e confunde as redes sociais e as vías de comunicación oficial da institución do Concello co que poden ser os seus perfís persoais ou incluso os perfís de partido. Para nós o peor de todo iso xa non é o autobombo, é a propaganda e a publicidade que o vimos denunciando durante moitísimo tempo, senón que se limita realmente á liberdade de expresión da veciñanza. A inicio do mandato, o goberno socialista decidiu acabar co dillotí. Daquela, o goberno de Inés Rei dixo que mantiñan os despachos abertos e que os seus despachos estaban dispoñibles para as entidades e a cidadanía que quixera trasladar as súas propostas. Ben, simplemente neste pleno votamos en falta ou se denunciou a falta de interlocución coa veciñanza dos Mallos, coa policía local, coa plantilla de Albo Ibérica, os beneficiarios e beneficiarias das bolsas USA, cos que tamén se teñen queixado de que non había interlocución, coa hostalería e podemos continuar. O retroceso democrático afecta á cidadanía e é moi grave, pero nos afecta tamén a nós como a oposición. Vemos repetidamente que se cercena o debate político, se adía cada vez máis o acceso a expedientes, que se abusa das convocatorias de urxencia, que se aporta información incompleta ou incluso que o Concello da Coruña ten no seu goberno un caso de transfugismo. O diálogo deste goberno é unha marca de marketing. O diálogo vai en serio, o diálogo se exerce dialogando.